Samhain significa en gaélico fin do verán. Os celtas celebraban durante a noite do 31 de outubro a transición entre dous mundos, o dos vivos e o dos mortos, e a transición entre dúas estacións, o fin da parte clara e o inicio da parte escura, ata o 30 de abril. Para a celebración, os druidas recollían bagas de visco para facer apócemas e vaticinar o futuro da aldea e as súas colleitas. Xuntaban ramas sagradas de teixo e sorbeira para prender fogueiras que espantaran os espíritos malignos. Ao seu redor adoitaban narrarse historias de medo. Contan que estes druidas ían de porta en porta pedindo comida para ofrecerlle aos deuses. O famoso truco ou trato provén desta costume celta. Outro dos rituais típicos da tradición norteamericana que ten orixe celta consiste en coller mazás coa boca dentro dun caldeiro con auga. Por o xeral, todos os rituais procuraban afastar ou esquivar os espíritus. Os disfraces eran para despistalos e que non recoñeceran as persoas. Para manter os espíritus lonxe, adoitaban colocar nos muros dos castros as cabeiras dos seus inimigos, iluminándoas. Emulando esta práctica, baleiraban os nabos e colocaban carbón ardente no seu interior. Tras a chegada das cabazas, comenzaron a tallalas con forma de canto. A xente temía estar fora da casa nesta noite, posto que unha ringleira de defuntos de longos sudarios, encabezados por un vivo, iluminaban con cirios os camiños. A santa campana. O vivo perdería forzas ata morrer de esgotamento, salvo que lograra entregarlle a cruz a outra persoa, que pasaría a ocupar o seu lugar e sufrir a mesma condena. Según a lenda, só os bebés que por erro foron bautizados usando o ollo dos defuntos poden observar o seu destino. Tamén era noite de fadas e trasgos, adheridos a moitas lendas. En Galicia, adoitaban deitarse sen recoller a mesa e deixando a leira encendida para as ánimas dos defuntos que viñeran visitar.